para querermos máis este fogar, para que tivéramos un enxoval colectivo, para que soubéramos da escala e da medida da beleza, para que recoñecéramos o sagrado non como unha abstracción, como unha idea inalcanzable, senón para recoñecer o sagrado cos ollos, co gozo dos sentidos, como un espazo da nosa existencia. Estamos nun deses lugares únicos onde reside a beleza da terra. Os penedos de Pasarela forman parte da dúcia de lugares que compoñen a paisaxe máis singular de Galicia. Hai quen di que son soamente pedras. Pois ben, os penedos de Pasarela son moito máis que pedras. Igual que os máis fermosos bosques non son só madeira, nin tampouco o corpo humano é unha morea de carne e de osos. Os penedos de Pasarela son monumentos naturais, arte da natureza, feita laboriosamente durante miles e miles de anos polos dedos do tempo. Unha obra de arte da natureza, unha maravilla irrepetible, respectada tamén durante miles de anos polos nosos devanceiros. O que eses devanceiros, o que eses pais, avós, tataravós, respectaron, imos permitir que sese desfeito, estragado en días, en meses, pola maquinaria pesada e irracional da cabiza. Agora prométenlles o ouro e o mouro. En realidade, sabemos todos o que pasará. Marcharán co beneficio unhas persoas ás que o ben da bisbarra non lles interesa nada, e aquí o único que ficará, se a explotación vai adiante, o único que ficará en pouco tempo será o baleiro, o ermo, un cráter, unha desolación onde antes estaba esta paisaxe extraordinaria. Manter ese patrimonio é unha obriga da conciencia, mas tamén un mandato do sentido común. Hoxe, aquí, cabo da Cachucha e da Pedra da Barca, coa man da amizade por diante, con todo o agarimo, coa razón e co corazón, chamamos aos veciños de Pasarela a que vayan por diante na defensa da paisaxe natural, desta súa catedral da natureza,